pois agradecerche que xa sabemos que tes unha xenda hoxe moi apretada, pero que esteas aquí en pleno camiño de inverno e no que vai ser, no edificio que vai ser a sede da Fundación Florencio Delgado Gurriarán, pois como é lóxico, si o director xeral de turismo está aquí é por algo, e é porque simplemente pois queremos pedirlle axuda a ele Valdeorres. Polo tanto, a primeira fundación cultural que se crea en Valdeorras ten que estar, e non só cultural, sino tamén turística, porque dentro dos nosos obxectivos tamén o turismo é un dos principais. Entón, nada, simplemente pois está aquí, primeiro para convidalo a ver como vos digo, vai ser a futura sede da fundación, e despois nada, para ver se podemos conseguir axuda para que isto que agora mesmo é pois un lugar un tanto peculiar, pois poida ser un espazo onde tanto os veciños e as veciñas de Valdeorras e tamén, como non, os peregrinos que pasen por aquí, pois que se poidan achegar, que haxa sinerxias non só cos veciños, sino tamén con todos os visitantes e os turistas que se queiran achegar aquí á Fundación. Bueno, pues para mí, como Valdeorres e como director da Axencia de Turismo de Galicia, pues, e responsable da conservación e da promoción do Camiño de Santiago, pues é unha satisfacción estar hoxe aquí e poder ver todo este traballo a prol de unha das figuras máis importantes da cultura valdeorresa, que ten tanta importancia que xa se dedicou un día das letras galegas e ten unha obra que hai que conservar e que hai que difundir e que seguro que poderemos colaborar. Quizás, ao mellor non só o Departamento de Turismo, pero seguro que a Xunta de Galicia pues, vai poder colaborar en poñer en valor este espazo e poder pues, dignificalo para que acolla a obra e sexa pues, transmisor dos valores de Florencio, non? Para